Naquiño, que hoxe vesnos a falar dun tema que a mí me parece precioso, que da vestimenta das nosas aboas. Porque ti hoxe ves un pouco facendo un homenaxe a ese look tan noso, tan icónico, non? Correcto, porque aquí no Termómetro falamos moitas veces de tendencias e de deseño e sempre pensamos nas pasarelas, nas grandes casas de moda, pero os deseños ben feitos, os máis importantes, témolos na nosa casa, as nosas aboas, que teñen uns estilismos, que ten un deseño funcional perfecto. Como describirías o estilismo das nosas aboas? De feito, seleccionamos unhas fotografías que a mí me parecen fermosísimas, que describen perfectamente, non? Pois como a iconografía da aboa galega, non? Sí, mira. Que non falta nese look? Mira, este é o artista coruñés Joseba MP fixo estas obras murais que salpicou toda Galicia con estas imaxes que son espectaculares, onde el o que fai é trata as nosas aboas como heroínas. Heroínas, cal é o seu superpoder? Son modelos reais que o seu superpoder son as súas tarefas do día a día, que é a que lle confieren ese poder que sempre afán, a pesar da idade, con alegría, con forza e con... Claro, é que nesas fotografías que estamos vendo non falta a bata, que é un clásico, que ti trouxeches hoxe, o pano. Aquí temos o pano imprescindible para taparse da solleira, é a bata clásica, sen mangas, que é moi práctica, moitas veces con petos grandes para guardar os aparellos. Aquí vemos outra vez o pano atado á cabeza, que mira que modernas veñen elas. E logo, que non falta tamén nesa iconografía da boa galega, son as botas que ti trouxeches hoxe tamén, non? As botas da chuvia... Ou as tocas. As botas da chuvia non fai falta decir para que son, pero sí que costoume atopar unhas negras, porque a día de hoxe as cores primaverais, os estampados, e aparte que xa alevan a xuventude pola rúa, é unha moda urbana tamén, igual cos panos. Estos panos levan todas as mozas agora mesmo. Calquera lle di a estas mulleres que non van fermosas, que madre mía, pan! Pero tamén é verdade, Carlos, que, a ver, estes looks poñen anos, entre comillas, e que quizáis, pois, tamén non hai idade agora mesmo para a roupa e para que unha boa pois poida vestir así un pouco aparentando que ten menos idade, non? Ti crees que iso é posible? Iso é posible, estamos lo vendo aquí detrás, incorporando outros deseños con outras cores, un aire fresco, unha lazada, porque eu levo o pano clásico que leva o pico triangular detrás, pero mira, estas mozas que claro, xa lle pos unhas gafas de sol, non? Xa lle cambias aí un poquillo, ou as cores tamén, en fin. Mira, se che parece, imos a ver un experimento que fixemos aquí no Termómetro, saímos á rúa, bueno, saiu a nosa compañeira Rocío Padín, pois para examinar un pouco cales son os looks, cales son os looks e a porlle un pouco nota a como van pola rúa as nosas queridas aboas galegas. Imos velo. Hoxe saímos á rúa a poñer a proba a elegancia das nosas galegas. Moi bo día, considérase vostede unha muller fashion? Non. Pero este abrigo cousa boa. Home, sí que bon. E costou moitos cartos. Estas gafas, a verdade é que, check, gustanme moito. Esta cor de pelo tamén. Pois moi ben, encántame que me digas eso. Oi, este abrigo negro? Ai, é casi uniforme, gústame moito. Sempre de negro? Home, sempre non, pero casi sempre. Pois diso nada. Non quero negros, Cores alegres, hai que darlle alegría á vida. Xa levo por dentro. Ole! Mira que guapa. Home, claro. Mira, mellora moitísimo, Luz e cor á vida. Eu como melloraría isto? Estas gafas non. É que non vexo moito con ela xa tampouco. Ese vestido animal print que leva é tendencia moi ben. Considérase vostede unha muller fashion? Que é fashion? Gustanme moito esas gafas. Check. E dígolle máis, ese pelo de peluquería pareceme ideal. É da peluquería Pili. Todo comercio local. Esos pendentes que lle resaltan aínda máis a mirada, encántanme. Son brillantes dos de antes. Voume quedar aquí con Mercedes Leira a ver se... E nacín na Ribeira. E naceu na Ribeira, así que voume quedar aquí con Mercedes Leira. O barrio bonito de Betanzos, non o que é agora, o que era antes.
Vivan as nosas aboas que son fashion e non o saben, claro que sí. Bueno, temos invitada hoxe no termómetro, ela chamase Marga. Que tal, Marga? Moi bons días. Encantada de estar con vos. Bueno, porque Marga deixouse aquí engatusar polo noso querido Carlos Corral, porque Carlos tíose propós un experimento, non? Queres convertir a nosa Marga, que teño que dicir que eres ideal, filla, o sea, ves perfecta, pero ti, Carlos, queres darlle un toqueciño fashion, como se dicía no vídeo. Ela ideal, porque ela vai ser ideal co que se poña, pero xa estamos aburridos con esta roupa esgotada, cansada, de cores apagados, ese cabelo. Non pode ser, Marga, hoxe ponte nas miñas mans que vas a facer un cambio de look que vas a quedar divina. Ai, Marga, ti ves con medo, ves confiada, confías en Carlos. Confío en Carlos. Confías en Carlos. O sea, ti queres verte un pouco máis renovada, juvenil. Sí, quérome ver renovada, juvenil, e penso que o merezo. Claro, bom, por suposto. Por suposto. Pásache as veces que vas a mercar e non atopas así nada que dis... Non, porque son así, estrafularia. Claro, que colles aí un chandal, o que facemos todos ao chandal. final, coller aí un chandaliño, non, Carlos, e tiras para a rúa. O primeiro que pos, non lle buscas un concepto, hoxe vamos lle dar un concepto e unha intención. Ai, buscarlle un concepto. Bueno, e que vas a facer con Marga? Contame. Temos aí un biombo. Temos aquí un biombo, Ui. teño uns modelos que a ver se lle gustan, a ver o que se lle adapta mellor a ela. Veña, pois ides aí por detrás, aí no biombo, a ver... Veña, corazón, aí vamos. Vamos a la Ai, Dios mío, bueno, pero Carlos, como non imos saber nada, ti vai chivándonos un pouquiño, pois non sei, que ides a escoller... Mira, este é un pouco Rocío Delgado, non? Eu vexo Rocío Delgado. Pois sí, Dámoslle un punto Rocío Delgado a Marga. Marga, ti que tal presentas? A mí non me Que tal metas. presentas ti un programa? No, non che gusta nada, este fuera, este non o queremos para nada. Mira, algo que está moi en tendencia nesta tempada. Ai, ese borreguillo os está moi abrigos ben. de pelo... que? Como ves? Crees que Está che dicindo, pega? non a escoitan, está dicindo Marga que, en fin, que, Non lle gusta nada. que máis ou menos. Non lle gusta nada, miña filla. Pois Pois acerta, porque temos que en algún momento dado rematar o programa. Non digo nada, querido Carlos, Bueno, claro. este divino, este a ti que deriache. Ah, pois moi chulo, sí, Estupendo, non está mal, non está mal. E a min, non, este non me vai quedar a mí. A ver, nena, miña filla. Bueno, isto é riguroso directo no termómetro, 1:46 minutos do mediodía, temos unha muller cambiándose en directo no plato, todo moi normal. Aquí equivoqueime un pouco na talla, Esa camiseta soame un pouco, sí. Equivoqueime un pouco na talla. Ai, Dios mío, eu morro por saber que está pasando detrás de ese biombo. Marga está ben, Mira, a ver ¿no? se che gusta, a ver se te creo que gusta está ben, este estáse jersey, cambiando. gústache. Ai, Dios mío, como vais a ir, Marga, dese biombo? Mira, vamos a facer unha cousa. Canto vos queda? Marga, puxenche aí detrás un traxe que foi o meu favorito, eu deixo opcións, pero vai no poñendo, porque xa casi o tes de todo. A ver, é un look que lle estás poñendo a Marga que como definirías? Así, Mira. veina, ponnos así un pouco a mel nos labios. Vai a ter, como ela normalmente viste de cores apagados, vamos lle dar moita cor. Vamos a Moita ter cor. unha referencia aos anos 70, o discotequeo, cun Gústanos? estampado floral, Perfecto. Un E non look é máis por juvenil. presionar, pero dime que tendes 2 minutos para sair co look. Non Bueno, digo nada. sóbranos. Sobranlles. Sobranlles. Bueno, señoras e señores, Eu sabín algo, vailles gustar na casa, con todos vostedes, a nova Marga. A ver, bueno. Ideal, moi ben. Sí, na mesa gusta tamén. Bueno, que fai? Unha cor, un mono que dache, pero ideal. Bueno, me gusta. Como te ves que temos aí a pantalla? Me veo guapa. Pois sí, efectivamente, nun momentiño. Veste máis rejuvenecida, recoñeceste con esta cor que che combina moi ben co peiteado rubio, dache un movimento, marcache a figura, É que cambioulle a silueta actitude de corporal a reloxo. esta muller ou porse aí un mono A ver, colorido? Pois A ver, fenomenal. nena, pues vamos a desfilamos así un pouquiño. ¡Ole esa Marga! Guapa. Desa sensación, Carlos, Gracias a ti. desa Gracias a ti, sensación, Carlos, agora que vemos así tan monísima, Marga, de que a roupa podenos cambiar a actitude Sí. vital. Ti tamén? A actitude, a mente, sinteste guapa. Claro que sí. Un pouco de cor nos beizos, que lle deu tempo a Foi por a e correr? todo.
E xa está. Un cambio de estilismo conleva un cambio vital, moitas veces. Un corte de pelo non son esporádicos. É un estilismo co que te sintes máis fermosa, encaras a vida empoderada, feliz e divina de la muerte. Rachando todo. Pois, Marga, quedas ideal con ese mono para irte este fin de semana, pois onde ti queiras. Pola tarde, pola efectivamente. Moitas grazas por vir aquí ao noso termómetro, Marga. Gracias a vos. Un placer por prestarte a este experimento do noso querido Carlos Corral. E nos agora que estarades dicindo na casa, a ver, levades todo o programa dicindo